todos. Primero de todo, queremos presentarnos. Somos Anxo e Daniela, os directores da obra que estades a punto de ver, Malas Pécoras. Tivemos moitas opcións, pero a elixida foi Malas Pécoras. A elixida foi Malas Pécoras. En o guión o escribiu o Raúl en galego e o equipo de dirección o adaptou a escena. A escenografía, queremos agradecer ao equipo de escenografía, principalmente as directoras Laura e Lucía, pero tamén a todo o equipo, grazas á súa creatividade, ideas e tempo para construir o que veredes hoxe en escena. Tamén temos algúns agradecementos especiales como Rafa, o profesor de tecnoloxía, que sempre nos axuda coa escenografía, isto que vedes aquí foi todo grazas a él. Tamén podemos agradecer aos nosos actores e actrices que, aínda que agora están un pouco nerviosos, sempre colaboraron moito co proxecto e con moita pasión. Tamén a Ginés, un compañero da SAD que veu moito os nosos ensaios para motivarnos, darnos palabras e consellos para seguir adiante. Sobre todo a vos, o público, porque isto non sería o mesmo se non estiverades vos o día de hoxe. Esperamos que disfrutedes Malas Pécoras tanto como nos disfrutamos do proceso. Aquí te la túa comida. Deixéis €1 dentro para mercar leite. Podes preguntar aos maiores onde se merca. Lembraste do teléfono? Apunteche por si acaso. Gardao, non quero por perdas. Daquela, estás lista? Penso que sí. Feliz día de Katie! É lóxico que os pais choren o primeiro día de clase dos fillos, non? Mais cando o neno ten 5 anos. Eu xa teño 16, e ata o día de hoxe estudei na casa. A ver, sí, xa sei o que pensades. Que os que estudamos na casa somos xente moi rara ou normalmente moi religiosa. E o terceiro día, Deus creou os rifles e as armas para que os homes loitasen contra os dinosaurios e os homosexuais. Amén! Mas a miña familia é moi normal. Bueno, se mencionar que estivemos vivindo 12 anos en África. Ata que a miña nai denlle unha oportunidade na Universidade de North Shore. Entón, tive que despedirme de África e dicirlle hola ao instituto. I'm so sick of 17. I'm over this teenage dream. Someone tells me one more time, enjoy your youth, I'm gonna cry. And I don't stick up for myself. I'm anxious and nothing can help. And I wish I'd done this before. And I wish people liked me more. All I did was try my best. It's the kind of things I did. I'm relentlessly obsessed. They say these are the golden years, but I wish I could disappear. Ego crushes most of me and God. It's brutal out here. Where's my fucking teenage dream? Someone tells me one more time, enjoy your youth, I'm gonna cry. And I don't stick up for myself. I'm anxious and nothing can help. And I wish I'd done this before. O que senta aí bota peidos. Hola, rapaces. Perdón. Oh, tranquila, non é tu culpa túa, son un pouco bajo. Señorita, no. Subiste a camiseta de Nancy? Sí. Unha detrás de outra. Espero que todo lle vaya ben. Todo moi ben, fantástico. Como lle foi o verano? Divorciéime. Eu rompín o pulso. Gaño eu. Gaña. En fin, eu só viñen para presentarvos a vosa nova compañeira, Cady Heron, ven de África. Benvida. Son de Michigan. Ah, vaya. Cady Heron, estás aquí? Son eu, pero dice que iba. Perdoa, o meu sovello Anthony anóxase cando lle chamo Anthony.
Case tanto como a min cando lembro que a miña irmá pusolle anfomía ao meu sobrinho. Benvida, Katie. Gracias por todo, señor Duval. Se necesita algo, falar ou... Mellor outro día, cando non se me transparente a camiseta. Perfecto. Ata logo. O primeiro día de clase foi unha nebulosa estresante, chea de emocións. Metíme en problemas con cousas moi parvas. Espera, onde crees que vas? Teño que ir ao baño. Daquela precisas un pase de servizos. Ah, podes darme un pase de servizos? Mais quixeras, o teu sitio! Nunca vivira un mundo no que os adultos non se fiaran de mí e me berraran. Eu en África tiña moitos amigos, pero aquí non teño ningún. Hola, filliña. Que tal o teu primeiro día de clase? Ai, meu Deus. Esa tua cor natural? Sí, Divina. grazas. Ves? Esta é a cor que eu quero. Este é Damian, é insoportablemente gay. Encantada. Bonita perruca, Yanis. ¿De qué está feita? Da barba da tua nai. Son Yanis. Encantada, Yanis. Son gay. Por certo, sabedes onde está a aula P034? Aula P034, martes e xoves... Claro. Penso que está no edificio de atrás. Ah, sí, no edificio de atrás. Acompañarémoste. Grazas. Pase de paso pra nova presa. Cultura clásica, lengua galega. ¿Apuntaste a cálculo matemático? Sí, mucho más gracias. ¿Por qué? Porque son iguales en todos los países. Es cierto, qué profunda eres, Alaba. Vale, o edificio de atrás... xa, ardeu en 1987. Que? E non nos meteremos nun problema por isto? Por que te meteríamos nun problema? Somos os teus amigos. Xa sei que colgar clases está mal, pero ya me dixo que éramos amigos e non estou en condicións de perder unha amiga. Supoño que nunca sabré yo que me perdí na primeira clase de educación sexual. Non fagades del amor, porque se o facedes, quededes embarazadas e morreredes. Non fuchiquedes na postura de misioneiro, non fuchiquedes de pé. Non o fagades, vale? Collido o preservativo. Por que deixaches de estudar na casa? Meus pais queren que me relacione máis. Seguro que consegues e máis unha monada como a ti. Que? É o que se chama un bombón. Gózao. Vale. Como se escribe o teu nome? É Katie. C-A-D-Y. Entón chamareite Cady. Mirade, é realmente increíble. Mirad a roupa deportiva de Karen Smith. Pero que máis dá se todas as divinas visten igual? As divinas? Que son as divinas? Son a rareza do campo. Se tivésemos unha revista de moda, estaría na portada. Esa é Karen Smith. É unha das rapazas máis parvas que coñecerás na tua vida. Eso, Damien estudaba lingua con ela o ano pasado. Adoitaba escribir amor con H. E esa é Gretchen Winners. Está forrada. O seu pai era o inventor da sanguicheira eléctrica. Non te fíes de ela, é unha lercha. Coñece os segredos de todo o mundo e ninguén se salva da súa lingua viperina. Por iso ten ese cabezón de almacenar segredos. E o demo adquire forma humana con Regina George. Non te enganes porque pareza a típica egoísta, traidora, quenta bragueta se ninfómana, porque en realidade é moito máis que iso.
É a bella raíña. A estrela, as outras son súas sobreiras. Regina George. Non sei como che podería describir a Regina George. Unha vez coincidimos nun avión con Bradley e díxolle que era moi guapa. A primeira vez demos unha puñada. Foi increíble. E vai sempre impecable. É a raíña da primavera. A quen lle importa iso? Pois a min, todos os anos os de último curso fan un baile de primavera e os que saen elegidos rei e raíña son automáticamente presidentes do comité de actividades. E como eu son membro activo dese comité, teño que decir que sí, que me importa. Veña, estás a te volver máis gay que nunca. Toma, este mapa será a tua guía no instituto, verás. Onde sentes no comedor é crucial porque aí están todos. Novatos, roqueiros, canis, cachas de primeiro, asiáticos chapóns, asiáticos guapos, cachas de segundo, as mozas que gardan todo para sí, as que non mollan o biscoito, as de quero e non podo, os chalados, os saídos sexuais, as mellores persoas que coñecerás na tua vida e as peores, coidado coas divinas. Perdoa, estamos a realizar unha enquisa entre alumnado novo. Podo facerche unha pregunta? Sí, claro. Alguna vez se chucharon a Meisha? Que? Queres que te asignemos a alguén para que te achuche? Perdón, non te entendo. Jason, por que es tan porco? Gusta ser simpático. Dixeches que viñas chamaronte a noite. Jason, non podes vir a festa que fixen na miña casa con Gretchen e despois intentar pasear cunha novata diante dos nosos veciños. Non lle interesas? Ou queres ditarte con el? Non, grazas. Ben, pois está todo dito, así que ven machucala por aí. Adeus, Jason. Baxara. Espera, senta aquí. Senta. Ben, por que non te coñezo? Son nova, acabo de chegar de África. Como? Antes estudaba na casa. Que dis? Miña nai dábame clases de matemáticas. Non, xa sei o que son as clases impartidas na casa. Mais, estiveches a decir que nunca estiveches nun instituto? Increíble. Súper increíble. Non dixen nada. Educada na casa. Realmente interesante. Grazas. Podo falar que as miñas amigas as súas? Sí, claro. Ben, non facemos isto con ninguén. Así que comprenderás que isto é un gran privilexio. Queremos que comas con nós o resto da semana. Non, da igual, de verdade. Eu xa teño mesa para... Ben, xa está todo dito. Deca mañá. Os mércores imos de rosa. Non digas máis. Tes que facelo, vale? E logo viré contarnos todo o que diga Regina. Regina parece agradable. Regina George non é agradable, é un verdadeiro putón, arruinou a miña vida. É increíble, é a vez perversa. Por que a odias? Odia a quen? A Regina? Parece que a odias a morte. Porque cando tiamos 13 anos, Regina... Cala, Damian! Verás, en realidade, non a odio, só penso que sería un bo experimento que saíses con elas para logo contarnos o que van dicindo por aí. Sí. E de que polo falar? De produtos capilares. Aston Kutcher. Iso non é un grupo? Ti faino, por favor. Vale. De roupa rosa? No. Sí. Só me enamorara unha vez, cando teña 5 anos. Pero non funcionou. Pero agora? Acaba de deixarme cao. Que riquiño. Hola,
filla, que tal o teu segundo día de clase? Ben, trataronte ben? Non. Fixeches novos amigos? Sí, fixen. Ai, moi ben, miña rula. Saltar coas divinas era como sair do mundo real e entrar no mundo das nenas. E o mundo das nenas tiña moitas normas. Ben, non podes levar top 2 días seguidos. En canto ao chándal os vaqueiros, só os venres. A coleta, unha vez a semana. Estas normas non son só para ti, tamén para todo. O primordial é o grupo, entendes? Por exemplo, se hoxe levase un vaqueiro, tería que xantar cos pirados de antes. E tamén non podemos comprar nada sen aprobación do resto do grupo. Por exemplo, eu non podo comprar unha sella sen aprobación delas. Non podo? Non podes. E tampouco cos mozos. Pode que alguén che conveña, pero que non este ben. Non sería moi favo da tua parte. Que é superfavo? É unha expresión. Dice moito. 128 calorías e 48 son de grasa. Que porcentaxe é esa? Pois 120 dividido entre 40... É un 40%. A ver, 128 calorías dividido entre 48 de grasa é igual a x partido por 100. Logo fala a regla de 3 e dache un 40%. Da igual, vou por unhas patacas. Bueno, xa viches algún rapaz? Bueno, hai un na miña clase de mata. Quen é? É maior? Chámase Aaron Samuels. Oh, non, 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 non. Non, non podes estar con Aaron Samuels. É o ex-noivo de Regina. Saíron durante un ano. Ela quedou destrozada este verán cando el pasou dela. Pero non foi ela que non deixou por xeino, non? Por Deus, Karen, eso da igual. O importante é que non podemos estar cos ex-noivos das amigas. É a primeira norma do feminismo. Vale. Pero será noso segredo. Viña, rapazas, imos ao baño. Corre, somos rimen. Chao. Quizáis tiña prohibido que me gustase Aaron, pero polo menos podía miralo, pensar nele. E por que non? Falar con ele. Ei! Disculpa, fiesta de África, ¿no? Sí. Son Kevin Apur, capitán do equipo de matemáticas. Facemos competición con dos equipos do Estado e seguro que nos teníamos unha mención moito máis cuantiosa que unha rapaz no equipo. Así que, póngate puntas. Sería a axuda perfecta. Sí, vale, por que non? Ben, pois, dou da miña tarxeta. Espero que aceptes, se pon carta chaqueta. Hola, hola. Que tal? Ben, e ti? Ben. Eres nova? Sí. Que tal o día? Moi ben, e ti? Ben, tamén. Que faz por aquí? Bueno, nada. Miña nai, bueno, cosas de traballo, sabes? Cambiei de instituto. Ti levas aquí moito tempo? Sí, toda a vida. Vamos, Bailana, imos de compras. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than yours, I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like... ¿Esta es tu casa? Ya, impresionante. Vas ver las veces que puso a su anai. Con Antón Rocas. Hola, niñas. ¿Qué tal? Hola, señora George. Este es Katie. Benvida a nosa casa. Aquí non temos regras.
Soy unha mamá moi moderna. Non, si, Regina? Ai, mamá, para un pouco. En menudo cuarto. Eu dos meus pais, mais cambiei yo. Katie, pon o 98.8. Sabes que me está a cantar? As Spice Girls? Ai, encántame como unha marcianita. Meu Deus, que cadeiras tan anchas. Por que non viches os meus xemelgos? Vos polo menos podedes ir en tirantes. Eu teño as sombras dun camioneiro. As miñas unhas dan noxo. Ai, eu teño que quitar as enrugas. Teño os poros enormes. Eu teño un alento cheirento pola mañá. Ven, rapazas, xa estou aquí. Gracias. Eduardo, isto ten alcohol? E como vai ter? Que clase de nai pensas que son? Mais, se queres un roliño, fin lo sen preguntar. Ben, rapazas, que podedes contar que non sei? Que din as malas linguas por aí? Ai, mamá, amaña un pouco o pelo. Síntome tan nova como estou con vos. Vaya, meu Deus, ai, non me lembro disto. Hai séculos que non o miro. Mira, Katie, é o noso libro negro. Collemos as fotos do anuario e añadimos comentarios. Por exemplo... Alba Trigo, putiña moreniña. É verdade, Gabriela, virxe gorda. É verdade. Silvia, fuchicou cunha salchicha. Janis Lambricricas. Quen é ese? Chámase Teia? Sí, é insoportablemente gay. É grande, escribe aí. Ao mellor é algo que só pode dicir Janis. Veña, rapazas, imos ás compras. Wish your girlfriend was hot, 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 hot. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you wish your girlfriend was hot, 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 hot. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you wish your girlfriend was hot, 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 hot. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you wish your girlfriend was hot, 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 hot? Non podes facer isto. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you wish your girlfriend was hot, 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 hot? Non podes Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you wish your girlfriend was hot, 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 hot? Wendell, en South Boulevard, verán o número. Non se te pasan desta información. Hola? Hola, son Susan. Está Taylor? Non, son a súa nai. Oh, dígalle que son Susan, de planificación familiar. Só teño resultados. É urxente. Grazas. Diría que xa non está con ninguén. Nena, iso foi super fabo. Imos a tenda. Eu penso que vou quedar. Vale, tenga mañana.
rapazas do instituto. Que di de min? Non apareces, serán porcas. Isto pechará os foros? Non, Katie, tes que roubar ese libro. Que? Publicaríamolo e así todo o mundo darase conta do mala pécora que é Regina. Ya vis, non son unha ladra. Iso é prospés. Verás, Katie. No mundo hai dúas clases de persoas malas. As que por prazer fan cousas malas e as que ven que se fan cousas malas mais desenténdense e non fan nada ao respecto. Iso significa que estou moralmente obrigado a queimar o conxunto daquela señora? Mais, é a señorita Norbury? Ai, rapaces, non sabedes canto me gusta ver os profesores fora do instituto. É como ver un can andar de pé. Anda, rapaces. Non sabía que traballabas aquí. Traballo, sí. Os xabóns baratos son a miña especialidade. Está de compras? Non, estou de paseo como mozo. É broma. A veces os adultos tamén facemos bromas. A miña boa quita perruca cando se emborracha. Entón temos algo en común. Non, en realidade estou aquí porque traballo de camareiro un par de noites no Xoaniña Calamidade. Katie, espero que te apuntes no equipo porque competiremos pronto e encantaríame contar con unha rapaza porque, xa sabes, os rapaces sociales, tengo unha rapaza. Sí, supoño que o farei. Non podes facelo, un suicidio social. Grazas, Damien. Ben, a situación volveuse algo incómoda, así que espero vervos mañá. Adeus. Rapaces, vaya metida de zoca. Pero cando volves ver a Regina? Non quero seguir espiándoa. Paso moi mal. Non te preocupes. Ninguén se dará en contar. Será o noso pequeno segredo. Coñece o teu segredo. Sabíano. Pilloume. Descúlpate, chora. Non, mellor faita tola. Segredo? De que me falas? Gretchen me contou. Estás chocha por Aaron Samuels. Podería axudarte con él. En serio? A ver, digo, non che daría vergoña? Non, confía en mí. Sei o que teño que decir. Con todo isto, supoño que estás enfadada con Gretchen por mo contar. Non, non estou. Xa sei que é unha auténtica putada o que che fixo. A ver, sí, foi algo sucio, pero non estou enojada. Solo failo por chamar a atención. Ves, Gretchen, dixenche que non xa lo xaría. A que ven iso de chamar a atención? De camañá, viquiños! Sobrevivir a miña primeira chamada a 3 bandas coas divinas. E gracias ao permiso de Regina, comecei a falar máis con gana. O 3 de outubro preguntoume que día era. Perdón, que día é? 3 de outubro. 2 semanas despois volvemos falar. Está a chover, non? Sí, chove. Pero eu quería ir máis rápido, así que lle fixen caso ao meu instinto. Pois, estou super perdida. Axúdasme. Axudo. Son termos semellantes, polo que tens que multiplicaros de igual signo. Mal. Non os tenías que sumar? En realidade tanto ten. Non tiña nin idea. Grazas, agora xa entendo. Ben, clase, seguiremos mañá. Ois, damos unha festa esta noite en casa de Cris. Queres seguir? Sí, claro. Vale, logo che paso o enderezo. É de disfraces, ben aceitada. Vale. É un convite só para unha persoa. Procura non vir acompañada. Goe. Digo, vale. Goe. Adeu. Africana, vas quedar para a reunión? Sí, claro. Non ia quedar. Tiña que preparar o meu disfrace para a festa de Samaín, non? Samaín é unha festa na que os nenos van a casa dos veciños a pedir caramelos. No mundo das nenas era a excusa perfecta para vestir unha verdadeira puta sen que ninguén se dixera nada.
¿Qué es? Una ratiña. Mira. Por desgraza, eu non coñecía esa norma. Así que me presentei na festa como me estades ver. Joder, vaya disfraz de medo. Hola, rapatas. ¿Por qué vas vestida de ese modo? ¿Eso ahí? ¿Biches a Jason? ¿Sabes quién está como un tren? Santi Trapero. La piña esquécete dele. Por qué? Fica moi ben. É o teu curmán. Xa, pero é un curmán moi afastado. É que? A ver, están os curmáns carnais, os curmáns afastados e, por último, os máis afastados. Non, guapa. Estou equivocada. É o fillo do teu tío. Hola. Hola. Vaya, qué disfraz de noiva zombie. Ex muller zombie. Encántame. ¿Apetece beber algo? Sí, claro. Vale, vuelvo ahora. Vale. Karen, esquécete de él. Estás sola. Hola, Santi. Karen. Aaron. Oh, Regina. Ninguén te informou. É unha festa de disfraces. Veña, non bromes. Temos que falar. Coñeces a Katie? Sí, coñezoa. É simpática. Convideina eu. Ben, pois ten cuidado porque penso que está chucha por ti. E como sabes ti iso? Por como contoulle a todo o mundo. Ten escrito no seu diario esposa de Aaron Samuels. E incluso leva unha camiseta por debaixo que pon Eu amo a Aaron Samuels. Pero que dis? Ben, non a culpo, estás boísimo. Mais non estou a decir que non actúe como unha cativa. Non me amoles. Ven, Regina dixo que ia falar con Aaron, non? Aí xo está. Xa sei que é patética e un pouco atincuada, mais é a miña amiga, non te rías dela. Claro que non me reiré dela. Como pode Janis odiar a Regina? Sei tan amable, encantadora, divertida e... Pero que faz? Fuches ti que me deixou. Como te bodixas? Estás boísimo. Será puta? Nunca me sentira así. Sentía o meu corazón na miña cabeza. O corazón mía desaparecer. Sentía un non na bolsa cando te atragantas cunha pastilla. Odiaba a Regina. Odiaba! Rapaces! Volveu con él. Regina volveu con Aaron. Oh non, Katie. Por que o fixo? Porque é unha... arruina a vida da xente. Pero tiñamos 13 anos e... Tiñan, cala! Esta vez non se sairá coa súa. Imos facer algo. Regina George é unha ditadora e como se derroca unha ditadura quitándolle todos os recursos. Regina non sería ninguén sen unha guapura ao seu lado, sen un bo corpo e sen unha ignorante banda de fiéis seguidoras. Así que, para que isto funcione, terás que seguir con elas. Crees que poderás facelo? Sí, creo que sí. Ben, asegúroche que acabaremos con esa pécora. Facer como se non pasase nada resultoume sorprendentemente sinxelo. Regina encargoume que che dixese que intentou por todos os medios liarte con Aaron. Mais el só quería estar con ela. Seino. Non é a súa culpa. Seino. Non estás amixada con ela? Non, que va? Perfecto, porque díxame que che dera unha aperta. Será como unha maratón. Só bebes zume de arándanos durante 72 horas. Iso non é zume de arándanos, é cóctel de arándanos. Ten o dobre de azúcar. Quero perder 2 kilos. Estás tola. Aaron, por que leva peteado así? Quédache máis sexy cara atrás. Katie,
Queres decirlle que lle quedou pinteado máis sexy cara atrás? Regina recargábame a Aaron a propósito, pero non sabía como solucionar isto no mundo animal. Pero estábamos no mundo das nenas. Quédache máis sexy cara atrás. No mundo das nenas, as pelexas tiñan que ser civilinas. Vou por patacas. Agora volvo. Con tanto zume me están a sair granos. Teño unha crema boísima para a pel. Merda, deixei o bolso na clase, agora volvo. Aquí tes. Oh, gracias. Vou a probar. Hola, Gordín. A cara cheira de mentol. Isto non funciona, rapaz. Levamos un mes e só conseguimos que lle cheire a cara a pés. Estive moi enredado con Bolo. Temos que manter a raya a Gretchen. Se mantemos a raya, manteremos a raya toda a caixa de trapos sucios de Regina. Di Raya outra vez. Raya, xuntémonos esta noite. Non podo, perico as divinas. Para ensayar o baile de Nadal. Coreografalemos la canción Jingle Bell Rock. Coñece dela? Todo o mundo neste centro coñece esa estúpida canción. Simplemente a que vos te pusese a falar de rayas. Pola que cabalga polo mundo, como se fose seu, podría dicirse que é porque tan grande e insoportable. ¡Ho, ho, ho, ho! Barriñas de caramelo. Reparte. Unha para Taylor Zimmerman. Dous para Ben Coco. Parabéns, Ben Coco. Moi ben, Ben Coco! Unha para Cadijeron. Hai algunha Cadijeron por aquí? Katie. Ah, Katie. Unha para que dijeron. E para Gretchen Winners, nada, adeus. Pincho pía. Grazas por ser tan boa amiga, Regina George. Ai, encantadora. Oh.
o concurso de artísticos do Instituto Norshore. Veña, a ver como nos animades. Primeiros concursantes consideranse unhas estrelas. Un forte aplauso para Damián e Yaris. Non è proprio de min estrutolo, completamente ido podía culparme si me fices así. Agora estou perdido, loitando polo meu sentido, lo botas por todo o dormitorio. Desperto e estou pensando en ti. Non podo ler e facer o que me gusta. Paso o meu tempo torturándome, pensando que para él. Tomando todos os tecidos, yo todo mi todo. Penso que non me gusta, así que estou contentais. Estaba a combater, mirando me dice no. Agora que pai, bueno, estaba a tentar. Estou tomando todos os tecidos, pensando no me gusta. Penso que me escribirá mente que estou luchando. Estaba a combater, mirando feliz, no dices agora que pai, bueno, apenas doy nada tentar. Estou tomando fotos sexys no espello do dormitorio. Penso que non me gustou, mas xa non importa. Unha vez leí que a veces algo podría ser capturada e lamentaralo, felices para sempre.
despois desta cousa, presentamos a Aaron Samuels e os Aaron. Sinto, pero por que che envía unha barriña a ti? Tampouco lle caes tan ben. O mellor está incómoda porque sabe que son a única que operou a nariz. Eu non dixen nada. Bravo, bravísimo. Agora, Regina George e as axudantes de Papá Noel. Gretchen, cámbiate por Katie. Pero eu sempre vou a tua esquerda. Iso era cando éramos tres. Agora as máis altas van no medio. Entón o baile vai a sair ao revés. Eu sempre vou a tua esquerda. Amiga, estás a poñer dos nervios. Cámbiate. Un forte aplauso para as axudantes de Papá Noel. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swinging, jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. What right time is the right time to rock the night away? Jingle bell time is the swell time to go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle bells, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and jingle and jingle and sweet. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Saiu mellor que nunca. Foi impresionante. Cuidado, maquillaxe. Ben feito, africana. Grazas. Estás namorado de ese rapaz. ¿Qué? Por eso querías entrar no club de mates. Mates? Pero odias, ¿no? Nena, estás como un tomate. É obvio que o queres. El vato te piropo. E iso é super fabu. Gretchen, ¿puedes parar de decir super fabu?
queremos que Xulio César nos pise como un xigante, mentres os demais temos que evitar que nos esmague cos seus noxentos pés. Que ten o César? Bruto e tan bonito como a César e tan inteligente como César. O povo gusta de Bruto tanto como César. E desde cando é válido que unha persoa sexa o centro de todos? Por que Roma non pode funcionar se temos que seguir aconselando César? Gretchen Winners, esculpar. Se soubeses a mala que en realidade non vin me levar pendentes de anos, porque dixo que era cousa dela e que polo tanto eu non podía levalos. Fai uns anos os meus pais regalaron meus pendentes de ouro brancos carísimos e tive que dicir que non me gustaban e foi super triste e ponlle os cornos a Aro. Sí, dille que está a estudar para Pau, mas todos os xoves se vai a cabina do auditorio con Xeinoman, pero nunca lle contei a nadie, porque ante todo sou unha boa amiga. Ao final, tiven o premio. Despois de Nadal, tentamos que Aro pillese a Regina coas mans na masa. Reunión do equipo de baile na cabina de proxección. Vale. Rapaces, non podemos seguir facendo isto. Somos uns afeccionados. No, só temos que cambiar un pouco o enfoque. Que faz? Que son estas pariñas? Ah, miña nai daba las alumnas de África para que volvasen. Hola. Hola. Onde a Regina? Ni idea. É que teño algo para ela. Ah. Regina, mira. Miña nai con estas barriñas para adelgazar. Nada máis. Que pon aquí? Está en sueco? Sí, é que teñen un ingrediente legal no noso país. Afreína? Non. Anfetamina? Non. Quema hidratos. Quema todos os hidratos. Quiero perder 2 kilos. ¿Estás sola? Pero si estás fraquísima. ¡Calade! Sair con Regina era unha cousa moi extraña. Era odiala e ao vez querer caerlle ben. Tes unhas vellas preciosas. Grazas. Aparta. Igual que con Gretchen. Canto máis ela botaba fora, máis quería recuperala. Estaba obsesionada. O 10% do tempo falaba sobre Regina e outro 20% rezaba por que alguén a mencionase.
En verdade, non é tan guapa se a miras ben. Non sei, agora que está gorda ten unhas tetas... Notaba que os meus amigos se cansaban de mí, pero non podía parar. Era como se vomitase as palabras. Estou segura de que se lle quite o pelo sería como un hooligan. Iso xa mo dixeches. Ah. Escoita, teño unha exposición, así que por que non te olvidas da tua segunda vida por unha noite? Intentarei, non? A que cheira? Regina e algún perfume. Cheiras como a unha mini prostituta. Grazas? Suspendín, supoño que preciso dun titor. Podas darche despois de clase se o precisas. De verdade? A Regina non lle importara? Pero sodes amigas, non? Ou mellor non lle contamos. Ben, pois a primeira vez deume 0. Mal. Pero reviseino e deume 1. Agora sí. Hai que revisalo ben, porque son termos semellantes e ás veces... Sí, como 5 e 6 negativo, non? Sí, moi ben. Es un titor estupendo. Non lle podo facer isto a Regina. Por que che gusta? Sei que ás veces é cruel, mais... Por que che gusta? E a ti? A ver... Sentía que me viña outra vez. Ese vómito de palabras. Pero esta vez... Estáche a poner los cornos con outro. Que? Díxote por qué? Alguén lle contou de xeito ama? Quen? Non sei, un compañeiro do equipo de breakdance. Do equipo de breakdance? ¡Tiña estado! ¡Era que lloviese cando empezamos! Queres facer algo, dime? Por que non imos todas a por uns tacos? Ay, Karen, estou a dieta de hidratos. ¡Ninguén me comprende! Espera, Regina, a ver si te comprendo. Karen, non es estúpido. Sí que son. Vou suspender case todas as materias. Bueno, pero algo se che dará ben. Podo meter o puño inteiro na boca? Querela ver? Non me gusta eso precisamente. Digo, algún talento oculto, todos temos un. Son adiviña. Teño un quinto sentido. Anda, en serio? Teño poderes extrapectorais. Os meus peitos advírtenme de cando vai chover. Wow, en serio? Ben, advírtenme cando xa está a chover. Ah, moi ben. aquí, rapaces. ¿Necesitáis algo? ¿Un condón? ¿Qué chistoso sois?
existir. E a última nominada é Katie Ferro. Peña, por que me escribiches? Iso non me entraba no plan. Hoy no te inscribí. Estou nominada de verdade? Espera, Katie. Teus pais teñen que asinar isto para que saiban que estás a suspender. Suspendendo? Sí, o máis extraño dos exercicios é que o desenvolvemento do problema está ben, pero os resultados están mal. En serio? En serio, mira, Katie, sei que mocear pode parecer o máis importante do mundo, pero non tens que facerte la barba para lle gustar. Que saberá vostede? Ainda que pensen que non, sei non. O único home que me fala é Randy, o do banco, pola visa. E sabes por qué? Porque forzo a xente. Fortei o meu marido para que estudase Dereito e foi un fracaso. Fórzome a min mesma para ter 3 traballos e agora forzote a ti para que saques boas notas porque sei que eres lista. Vale, gracias, señorita Norwood. Se podo facer algún traballo para subir a nota ou algo así, non dubidemos de ti. Farei, non? Gracias. ¡Odio! Suspender Madrid solo porque no me metí en un estúpido equipo de mates. ¿Eso qué significa? ¿Estaría de las drogas? Pues seguramente. Ten 3 traballos. De seguro que vende droga para pagar o divorcio. Traeré tu libro. E así afogas? Escríbeme. Sé que parece que son unha pendanga, pero só porque me estou comportando como unha. Regina, Gretchen pensa que a odias porque está nominada a Raña de Primavera. En absoluto. Estou preocupada por ela. Sei que alguén a nominou de broma. Sabes o que vai pasar cando se dé conta? Que vou a ter que consolar eu. Pensas que ninguén a vai votar? Gretchen non é guapa. O raro que debería ser Karen. Mais ninguén a votaría porque é unha pendanga. Bueno, vou meditar. Biquiños. Adeus. Ves? Non está enojada contigo. Espera. Que? Diga. Se alguén dixese algo malo de ti, preferirías que fose a túa cara? Non. E se alguén fose esa amiga? Que está... Espera, teño unha chamada. Non podo esperar máis. Hola, queres sair? Teño a Gretchen por a outra liña. No, Gretchen no, é unha pesada. Espera. Apura. Espera. É Regina. Quere sair comigo, mas díxome que non che o dixera. Non sales con ela. Por qué? É mellor que non che conte. Cóntamo. Espera. Ai, por Deus, é insoportable. Quen? Quen é? Gretchen. Ah, espera. Oh, por Deus, é insoportable. Oh, sei, desfaite dela. A ver, cóntame. Regina di que todos te odian porque es unha pendanga. Dixo iso? Eu non che dixen. Pasache este Gretchen. Tanto me tiña que saber. Non podo ir. Estou enferma. Será pendanga? Regina, temos que falar contigo. A manteiga ten hidratos? Sí. Regina, leva saia. É martes. E que? Que vai contra as normas e non pode sentar con nós.
As regras están para romperse. Non dixete lo mesmo cando marquei aquel chaleco. Aquel chaleco era horrible. Non podes sentar aquí. Agora estou gorda e non podo estar aquí. Vale, está ben. Adeus, malas pécoras. Quita, foca. Adeus, exército de serpes. Gretchen e Karen seguíronme toda a tarde. Que vamos a facer esta fin de Katie? Iso que faremos. Eu vou mal e son tus pais. Que? Temos entradas. Que? Como? Credes que me libre? Queremos. Mamá, que lle dixo a Jagnis que iría a súa exposición. Pero temos entradas en 2 meses. Encanta o chelerismo. Pero prometínlle que iría. Muller, Katie xa é maior para pasar unha noite soa. Vale. Oes, vou a dar unha festa esta fin de semana. Queres vir? Vai Regina? No, penso que son idiota. Só ven xente guapa. E quero que ti sesas un deles. Vale, irei. Vale, adeus. Que queres dicir con isto? Estás impresionante. Gracias. ¿Por qué te vas a una festa? Unha festa? Vale. Pois estender o rubor da miña festa. Coñézate. Coñece! Por que se ten? Non pode facer unha festa sen me convidar. Todos saben que é unha copia miña. Jason veu con Taylor Wesley. Seguro que o fai para namorar. Ti sentaron? Non. Ei! Deixade iso, fora do meu cuarto. Estará pasando a donde min? Oye, americana, Gretchen falou conmigo. Genial. Mire, non te noses, pero eso sai consciente de todo. Un baño. Au, au. Hola. Hola. Busqueite por todas partes. Sí, eu tamén. Queres que baixemos? Non, mellor quedemos aquí. Grazas por me convidar. Foi un placer. Perdí moito tempo arrasado con Regina, pero acabaron esas mentiras. Eu nunca se mentiría. Sei non. Bueno, mentinche unha vez. Pero vas a escacharte a sacando o choconte. Mira, dixen que era mala en mates para poderme chegar a ti. Pero que eres desastriño. Eu son moi boa. Pero agora resulta que suspendo. Un momento. Suspendestes a ver? Iso é estúpido. Bueno, pero só quería unha excusa para falar contigo. E por que non me falaches? Por Regina, porque eras como da súa propiedade. Da súa propiedade? Ai, cala, eso que é? Non me digas que cale. Que te pasa? Non, que che pasa a ti? Xa non me saquei de que coñecía. Sois un clon de Regina.
Sentía que me viña outra vez. Ese vomito de palabras, pero esta vez... ¿Qué é isto? Era vomito de verdade. Claro, espera, chámame. Pendanga. Vaya, vaya. Mira quen temos aquí, a pequena mentirana. Janis, podes explicar? Sí, vasnos explicar por que non nos convidaches a túa festa. Janis, aquí non podo parar. Janis, tiña que fingir unha divina. Fingir? Non te das conta que ti xa non estás a fingir, cariño, ti xa és unha fría e dura e artificial divina. Janis, teño que ir para casa unha xa sole de... Seguro que o pasaches ideal, tomando uns cócteles ideais, escoitando música ideal, e dicíndemos as unhas ás outras o perfectamente ideais que sodes todas. Pero se ponches que me dixo da vinganza da infancia. Non digas babecadas, Katie. Polo menos, Regina máis eu sabemos que somos malas, sen embargo, ti vas por aí de rapariga inocente dicindo ai, é que eu vivía en África rodeada nunha chea de moniños e paxariños. Sabes? Non é miña culpa que estés enamorada de min. Que dis? Que dis? Ves? Ese é o problema das divinas. Dades por sentado que todos están enamorados de vos, cando en realidade todos vos odian. Como Aaron Samuels. Cortou con Regina. E sabe lo máis divertido que aínda así non te quere. Por que segues a castigar a Regina, Katie? Direiche por qué. Porque es unha boneca cruel, unha mala pécora. Toma, a ti, dérame un premio. Devólvame meu polo rosa! Devólvame meu polo rosa! Regina, tranquilízate. ¿Por qué te das esas garras? Teño fame. Non sabes como as odio. O adestrador Carr daba horas para gañar peso. Poñante como un bocoi. ¡Amor! Que ninguén se fíe dela. É a serpe máis noxenta que coñecín na miña vida. Sí, sí, Regina George é unha mala pécora. Que ninguén se fíe dela. É moi cruel. Encontreino no baño das rapazas. Isto é certo? Alejandra Bea moceu co adestrador Carr? Sí, non sei quen podería escribir iso. Tranquila, investigaremos. Só hai 3 rapazas que non salan dese grupo. Que pasen a señorita Winner, a señorita Smith e a señorita Heron. Que ocorre? Sente, señorita Heron. Vira algunha vez isto antes? Sí. A ver, non é meu. Aconsello que diga a verdade. Isto é un asunto moi serio. Non é noso. É de Regina. E se pensa que non sou equivocaste, porque é dela. Por que Regina... Se foi unha vez só, Que son virgen e gorda. Será porque é verdade. Laura Davila moceou co adestrador Carr. Igual que Alba Trigo. Serás pendanga? Iso serás ti. Veña, calma, no se pode... Sharon Norbury é unha patética traficante de drogas. Moi ben. Isto é o que imos facer. O primeiro. Ron, ven asiña, tolearon, os rapazos tolearon.
la dicían Landecrica. Que original. Damian, insoportablemente gay. Ei, iso só cho podo dicir eu. ¿Qué está pasando? Pues no hay puede buscar por cualquier zona de agarrarse contra el pasatico como un hostia. Aquilo era unha selva e non había modo de paralo. Director, se ponen estas dúas. Maestrador Carr, aléxese da menor Oye, separade. Separade. Tú. Isto sí que non. Non sei do Bronx para esta merda. Acabouse. Que todas as rapazas vayan ao gimnasio inmediatamente. ¡Inmediatamente! Alguna vez entraches nun lugar e sentías que estaban a falar mal de ti? Pasoute isto con 60 persoas a vez, porque a min sí. Xamais, nos meus 14 anos como docente, vira conducta semellante. E menos en rapazas. Pais chamaron preguntando se habían matado a alguén. Todo por culpa deste libro. O adestrador Carr fuxiu do instituto e a señorita Norbury foi acusada de vender droga. As rapazas deste curso necesitan unha mellora de conducta e a vamos a solucionar agora mismo, como se quedamos ata a noite. Mas as clases rematan as 4. Ata as 4. Estas rapazas necesitan un cambio de conducta. ¿Alguén ten algo que dicir? Non? Ninguén? Veña. Non podo con estas rapazas. Señorita Norbury, ti que és unha muller elegante, intelixente, atractiva, Son. Por que non lle das algún consello a estas rapazas para que melloren a súa autoestima? Non creo que sexa un problema de autoestima. De feito, están moi contentas coa súa autoestima. Está ben. Pechade todos os ollos. Quero que levante de la man se algunha vez algunha compañeira dixo algo malo de vos a vosas costas. Abrid os ollos. Ben, pechade outra vez os ollos. Agora, quero que levante de la man se algunha vez vos dixestes algo malo de algunha compañeira algunha vez ás súas costas. Abrid os ollos. Ben, isto parece unha guerra de rapazas contra rapazas. O que imos facer agora son unha serie de exercitos nos que ides traballar a vosa ira de forma sa. Comezaremos por aí. Laura, estás moi estirada desde que cambiaches a segunda base. Iso é. Veña, moi ben, seguid así. Veña. Isto non é un problema de grupos. Ademais, hai xente aquí que non debería de estar porque só somos víctimas neste problema. Iso podería ser verdade. A ver, rapazas, cantas de vos sentistes víctimas de Regina George algunha vez? Ben, a seguir. Kate, tes algo que recoñecer? Sí. Non. Tes algo
algo polo que desculparte? Só que dixen que a señorita Norbury trafica con droga. Non. Inventaches algún rumor sobre alguén? Non podo desculparme sen que me culpen de todo o libro. Non. Decepcionachesme, Kelly. A ver, estamos aquí por este libro, non? Non sei quen escribiu este libro, mais o que si sei é que deberíades de parar de chamarvos pécoras e pendangas. Iso legitima aos rapaces a que vos chamen pécoras e pendangas. A quen lle chamaron pécora algunha vez? Levantade todas. A señorita Norbury fíxonos pedir desculpas a cada persona que ofenderamos. Ben, Alba, sinto, non por meterme con os teus dentes. Non é culpa túa ter dentes de cabalo. Gretchen, sinto moito por haberme rido de ti aquela vez que che deu diarrea nunha tenda. Perdón por contalo. Perdón por repetilo agora. Gabriela, non te odio porque sexas gorda. Estás gorda porque te odio. Sinto por ser popular. Non é a miña culpa caer ben a todos. Apartade! Que dano! Estou ben. Están ben. A seguinte. Pois eu quero que nos demos todas ben como cando éramos pequenas. Non como agora. Esa nin sequera eras tú daqui. Bueno, pero eso es sentimental, ¿vale? Vaya, mirad. Un sono feito realidade. Botarse enriba dun montón de rapazas. Veredes, rapazas, teño unha desculpa. Resulta que teño unha amiga que é nova este ano e convencina de que sería gracioso facerlle a vida imposible a Regina George. Así que lle dixen que finxise ser a súa amiga para logo vir a miña casa e rirnos das cosas que di. Tamén lle demos unhas barriñas para gañar peso e poñela mal tamén coas súas amigas. Que máis? Katie, coñecedes a miña amiga Katie? Sí, pois, enleouse co mozo de Regina e fixo que cortase con ela. Tamén lle demos crema pros pés, dicíndolle que era tónico facial. Ao final, sinto, Regina, non sei por que o fixen, supoño que porque son unha lesbiana que está enamorada de ti. Arandéallo, carallo. Regina, espera. Descubrí que todos me odian. Tanto me ten. Regina, non quería que pasara isto, vale? No, sabes o que todos din de ti? Que eres un pecho raro que vende África nunha versión menos guapa que mí. Sí, non te pegaste sorprendida. Así que colle as túas desculpas. ¡Espérate! ¡Para un poco! E así foi como morreu Regina George. É broma, vale, non morreu. Pero mancouse moito, moitísimo. Algúns din que a cabeza lle deu voltas, mas iso son un rumor. Outros din que eu empureina diante do autobús, e iso é un rumor aínda peor. Mamá, eu non fumo. Filla, non sei que pensar. Mamá, son a tua filla, vale? Ti fomos os floreiros tribais debaixo do sofá? Os meus floreiros tribais, que están a facer aquí? Non o sei. Son os floreiros de fertilidade da tribu Empe. Non te di nada iso? Non. Quen és? Genial. Agora todos me odian, incluída a miña mãe.
peor de volver sería non volver. Pensas que pasarás mal? Lembras cando vimos aquela parella de leóns pelexando polo xabarí? Eu sería o xabarí. Katie, ti non és ningún xabarín. Ti és unha leoa. Céntrate nos estudos. É o que debes facer. Xa, falando diso, tes que asinar o meu examen. O tes? Porque suspendí. Ajá, como diría? Estás castigada. Viste, empurrou un adiante do autobús. Alguna vez a vosa profesora vendera vos pastillas de éxtase, marihuana... ¿La señorita Norbury? Iso é estúpido. A señorita Norbury xa máis vendeu droga. Sei no Aaron, mais como as acusacións contra o adestrador Carr resultaron ser certas, o Consello Escolar pediron que investigaran. Ese libro foi escrito por unha cuadrilla de canallas que non tiña nada que facer na súa patética vida. Pero se ninguén dá a cara non podemos facer nada. Adiós, Aaron. Adiós, Aaron. Odiarás no resto da túa vida. Señor Duval, Sí, eu escribí no libro. logo nos vemos. Cando te morde unha serpe, tens que extraer o veneno. E iso fixen eu. Comecei con Regina, que é o exemplo perfecto de que ninguén te bota flores. Se lle caes ben, canto máis te odian, máis flores te botan. Despois, continuei coa señorita Norbury, que é o exemplo perfecto de que non hai mal. Non hai mal, como era ese? Non hai mal ocasión que non teña un mal castigo. Hola, cariño. Queres mercar alguna droguiña? Non, é que xa rematiu o examen. Agora che por eso. Ben, debo admitir que ver a policía registrar a miña casa foi como poñer os ramos en un fantástico. Foches moi criticada por dicir a verdade. Como? Ti só non puideches escribir ese libro. Dixeches ao señor Duval que máis foi. Non, porque agora tento non falar mal de ninguén nas súas costas. Tens razón, se te atropello un autobús xa é un proceso. Non vengo noite. Ben, tapón. Grazas. Perdoa, señorita Norbury. Perdoada, mas a modo de castigo persoal xa sei como podes disculparte. ¿Qué? ¿Anímaste? Benvidos, rapaces e rapazas, ao concurso regional de matemáticas. No día de hoxe tenemos aquí os institutos North Shore e Merrimont. Aquí a primeira pregunta. O dobre de dous números é 3 máis 5 veces o menor, e a suma de 4 veces o menor máis 3 veces o menor é 71. 14 de 5. Correcto. Segunda pregunta. Búscase un número par de 3 dígitos que entre os 3 sume 12 e a diferencia dos dous primeiros sexa 3. Merrimont. 741. Correcto. Genial, estaba súper torpe. E Katie? Saiu. Está castigada. E non pode sair se está castigada.
87 minutos de duro combate, temos un empate entre os dous equipos. Por lo tanto, pasaremos agora a unha ronda de morte súbita. O que responda a esta pregunta ben, gañará automáticamente o concurso. Naquela, sendo unha ronda de morte súbita, cada equipo pode escoller o seu rival. Norson, A señorita Kraft. a señorita Caroline Kraft. Merriman, Tamén escollemos a rapaza. a señorita Calicero. É Katie. Que son eu? Caroline Kraft tiña que depilar as tellas e tiña os dentes cheos de carmín. Pero dime de conta de que burlándome de Caroline Kraft non me faría gañar o concurso. E a última pregunta é: atopade o límite desta ecuación. Chamar a alguén gordo non te fai máis delgado. Chamar a alguén tonto non te fai máis listo. Arruinarlle a vida a Regina non me fixo máis feliz. Agora que tiña que facer era afrontar o problema que tiña diante. Menos un! Merda. A resposta é incorrecta. Se a señorita Katie non responde ben, gañará automáticamente o concurso. Límites. Ai, por que non me lembraba dos límites? Aquela semana... Ah, Aaron cortar o pelo. Ai, que guapo estaba. Concéntrate, Katie. Se o límite nunca se achega a nada, o límite non existe. O límite non existe. Correcto. ¿Qué veis ahora, ¡Vanos! ¡Vanos! Africana, necesito señal. Grazas. Vos tamén. Grazas, Katie. De nada. Imos a rezar cuando entremos todos juntos na bela primavera. Eu non vou ir. ¿Qué? Pero se te da toda noite, non que te amole, non? Estou castigada. Katie, non te tens que amolar todavía. Xa saíches. Baile de primavera, ¡imos! ¿Están todos los nominados para Rey y Raíña de Primavera? Muy bien. Só quero dicirvos que todos sois gañadores e que estoy moi contento de rematar o curso por fin. O gañador do Rei de Primavera é Shane Oman. Venga. E a gañadora e futura copresidenta do comité estudiantil é Katie Hero. Onde estás, Katie? Ah, estás aí. Sube. Vete! Pentanga! Fora. Ben, sei que a metade deste auditorio ódiame. E a outra metade... Katie, non é preciso que des un discurso. Rematarse, non te preocupes. A outra metade ámame porque pensa que empurrei a Regina diante do autobús. E iso non está ben. Mirade, eu nunca me estive en algo así. E cando penso canta xente quería isto ata o punto de chorar por querer telo, quero dicir que todas me parecedes unhas raíñas. A maioría de persoas adoitan a por a coroa e... Xa remato. Só un momento. Mirad a Leti. O seu vestido é increíble. E mirad a Daniela. O seu peteado seguro lle levou horas. E está preciosa. Entón,
Por que nos enfadamos todos con isto? Despois de todo, só é un anaco de plástico. Creo que todos merecemos o premio. Un anaco para Gretchen, gañadora parcial da Raíña de Primavera. Outro anaco para Jan Sia, gañadora parcial da Raíña de Primavera. E outro anaco para Regina George, que aínda cosas as rotas parece unha verdadeira estela de pop. E un último anaco para todas. Señor Dubán, o micrófono é seu. Grazas, Katie. E agora, a disfrutar a festa! Todos a bailar. Mira, pero una raíña. Mira, eu tamén. Seguimos pelexados. Segues a ser unha porca. Penso. Entón estamos. Rafa, guapo as 12. Pensé que no vivías. Sí, una fiesta. De parte de los que hizo un vale para la casa. ¡Ay! ¡Gracias, pailas! ¡Paz! Era un vale para casa de Sofía Suárez. Bueno, gracias. Bailamos. Sí. Felicidades para el campeonato. Gracias. Pusieron un límite, pensé que potera. Quítate del estómago. Ven. ¿No? Ven también. Feliz. No. Goy. Goy. No. Ey, ¿qué te pasa? ¿Querías algo? ¿Puertorriqueña? Libanesa. Rústame. ¿Pero qué pasa? Es que todos están ubicados. ¡Ay, qué falta! ¡Qué falta! Por se nos interesa, adivina separarnos. Regina curou a columna e canalizou a súa ira no deporte. Agora ninguén lle tenía medo. Karen usou o seu talento para dar o parte meteorolóxico. E Gretchen buscou a dúas novas abellas raíñas a quen servir. Aaron fouse á universidade e só podía ver os fines de semana. E en canto a min, pasei de ser un becho raro a ser a unha divina máis, a ser o ser máis odiado do mundo, a ser unha persoa normal. Por fin, o mundo das nenas estaba en paz. ¡Defensa! Dalle, Regina! Ei, mira, son as novas divinas. E se alguén tiña pensado perturbar esa paz, xa sabíamos como arreglarlo.